Nena, el logo non quereras guardar aí estes papéis. Ai, aquí os papéis van yo caixando lixo, señor. Dille a túa sobrinha que faga favor de quitarse a vostede. E que é o que habíamos de guardar? Toda unha vida. Falas ou cantas, ó? Busca outro sitio, aquí todo se che perde, ten razón a nena. Eu quero perdelos, en ningún sitio mellor que este. Comarei fora. Pois logo votos ao mar, se tanto te molan. Marta, hai cousas que se fai un mesmo dan risa. Como crees que quedaría Carlos Bau botando ao mar os papéis de Carlos Bau? Todos os papéis, as miñas obras completas. Esa sí que sería a última función. Ou é esta? É que teñen eses papéis para que lle queiras tan mal. Os papéis de Armando que lles poñen. Ou eles ou eu, hai que escoller. Se ando neles non vivo, non vivirei máis. E non valen tanto como para que un deixe de vivir. Descubrir que non valen se son dun, tenche moito mérito nun país de poetas. Home, a nos os únicos papéis que non che nos deixen vivir son os billetes. Xa sei, por eso saberedes botar esto outros ao mar. Moito favor que me facedes. Veña, tomad unha copa, outra copa comigo. Era che boa. Oxe si, nena, bótame unha copiña de tostado. E home este tan pa ver o que queira. Te lo pago cos papéis eses. Xa ves que ao final valeronche algo. Custaronme máis. Pero algo hai que pagar para poder estar cara a cara cun mesmo. Vao contra vao. Celebrando entre as estrelas o malogro do meu xenio. Ai, o xenio éche moi malo para o corazón, eh?